Charo é unha das persoas que hoxe estaba convocada en Expo Ourense para recibir a primeira dose da vacina. Ela non estaba moi convencida. Moi convencida non estaba, pero se chaman hai que vir, non? Digo eu, debería de vir todo o mundo. Igual que cando fan as pruebas PCR, tamén debía de ir a xente, non vai, non sei por qué. Eso non doi nada, non sei, pero bueno, somos tantos como ideas hai. Pero ao final todo foi moi rápido. Non me doeu nada, foi moi rápido, sí. Puxémonos a cola, logo entraron ali dentro de nos, o código QR, van chamando por un número, van che dando sitio e fuera, rápido. Despois esperamos 15 minutos aí e ala, a jugar. Antonio tamén o chamaron onte e non o duvidou. E chamaronme ayer, mandaron un mensaje o código QR, en fin, está moi ben organizado. Foi moi rápido, tiña pas 10:30, pois xa estou acabado, vamos. Non sentí nada, moi ben, sin problema. Esperemos, vamos, por o momento, pois moi ben. Sí, que todo o mundo debería felo, sí, porque é importante, porque somos unha comunidade, pois hai que felo todo o mundo. Cada un cando lle toque, en fin, eu tamén esperei a que me chamaran. En fin, espero que todo vaya ben para todo o mundo, porque se queremos acabar con isto, temos que poñer todos de nosa parte. A Margarita non lle daba chegado o día e onte por fin recibiu a chamada. Hoxe xa ten a súa primeira dose. Estaba esperando isto como agua de mayo, o sea que encantada. Non me enterei de nada. Aquí estou como cando entrei. Por suposto, de alguna maneira temos que parar isto, temos que confiar para ver se acabamos con isto e vivimos tranquilos. Entre os convocados atopamos a un vello coñecido, un Abel Fraga encantado co funcionamento de todo o protocolo. Rapidísimo, non duele nada, supongo que non, bueno, agora me vou sentar aquí 15 minutos, que hai que sentarse, supongo que non me dará reacción tampouco, e estou super encantado de que me hayan vacunado. Aunque a segunda dosis parece que é a las 12 semanas, a 3 meses, de 12 a 24 semanas, pero bueno, parece que con esta primeira dosis ya coges un cierto grado de inmunidade, que la verdad que te dá unha tranquilidade, al menos a mí, moi grande, sí. Desde hai un ano temos a sensación de estar gravando momentos que quedarán para a historia, pero o de hoxe probablemente sexa un dos máis emocionantes por todo o que supón. E tengo pánico, porque me dá pánico, pero contenta. Contenta e digo que debían de vacunar a todo o mundo, juventud e todo, e Dios quiera que sea pronto, porque lo estamos pasando moi mal. Isto é algo horroroso. A emoción de milagros é a nosa.